a presentar unha cousa moi bonita que fai a Real Academia Galega. Unha cousa que se chama Primavera das Letras. Como se chama? Primavera das Letras. E chámase así porque a palabra primavera, verdad que na primavera parece a estación da vida. Nos entramos aquí hoxe e xa adiantaste a primavera, porque a min xa me emocionastes cando entrei e vin canto traballastes, cantos debuxos tan bonitos, cantas cousas hai postas por aí fora, canto tempo de traballo en pouco tempo, cantas cousas importantes fixestes. E as que imos ver dentro dun pouco. Un italiano, sabemos que é italiano porque ven falando en italiano, a que sí? Sí. Ven un francés falando en francés e dicimos, este é francés. Sí. E somos galegos porque falamos galego. Senón non saben que somos galegos. E con que Primavera das Letras colleu ese nome? Porque é tan bonito e dá tanta esperanza. Entón, eu sempre digo que a Primavera das Letras de verdade, sodes vos. Vos sodes da Primavera das Letras. Pois a Real Academia fai un proxecto, unha cousa que sirve para, vos agora sabedes moitísimo de don Antonio Fraguas, a que sí? Sí. Pero o resto dos nenos de Galicia ainda non saben. Solo vos. Vos sodes os primeiriños en celebrar Primavera das Letras. Que non haxa un só neno, unha sola nena de Galicia que non coñeza Antonio Fraguas. Cousas como esta, de Loureiro a Rebordelo, todo é camiño chan, todas son rosas e flores postas pola miña man. El recolleu moitas cousas de todo o Cotobade. El decía que aquí estaba a esencia de toda Galicia. E algo de razón debía ter.